A pequena Sara levaba todo o curso pedíndolles aos seus pais unha mascota. Soñaba con ter un compañeiriño, alguén con quen compartir segredos e xogos. Por sorte, Sara, que era moi pillabana, logrou finalmente convencer. Os pais, sen moito convencemento, aceptaron, escollendo o que pensaban que sería máis doado e daría menos preguiza manter, un colliño de indias. A familia foi un criadeiro. Sara pousou a súa mirada nunha cría de cobaya macho, de olliños brillantes, que parecía pedir axuda. Sinalou a criatura e suplicou levala. Así, coñeceu o baú. Con baú no colo, saíron dese lugar de apariencia descoidada que daba noxo. Decenas de cobayas estaban amoreadas, a escuras, en galloras diminutas, e as femias sin esterilizar parían unha tras outra. Sara bulía de alegría, e o baú tamén. Por fin tiña un novo fogar onde era querido. A cativa xogaba con baú, dáballe alumiños e ata bailaba con ele. A nena desvívese polo fogo. A verdade é que pasan uns meses maravillosos. Xogan, o avó recibe garimos, aprende trucos. Que felicidade!
Así é todo, axiña se apagou esta novidade. Sara, paseñiñamente, deixa de xogar con ela. Os pais, confiados en que sería un animal sinxelo de cuidar e non querendo gastar moito, mercaron unha gaiola pequena e nela quedou Babú. Ao principio, limpaban o seu espazo regularmente, pero co tempo empezaron a excusarse, dicindo que farían outro día. A gaiola encheuse de lixo e de feces. O cheiro volveuse insoportable. Babú, sucio e só, non podía escapar e comezou a enfermar. As súas patas encheronse de feridas por vivir sobre a humidade. Xa ninguén o miraba. Só recibía pequenas racións de comida de cando en vez, como se fose un deber mecánico. Pasaron os meses. Unha noite, os pais meteron o fedorento Babú nunha caixa de cartón e Sara, si é que se decatou, non preguntou. Deixaron a Babú á porta dun refugio de animais, baixo a chuvia, como se fose un obxeto roto e inservible. Ali, mentre orballaba, un traballador do refugio albiscou un animaliño tremendo, mollado e sucísimo, de ollos lustrosos. Achegouse a él e, con moito cariño, levouno ao seu novo fogar. Desta vez, a sorte cambiou e esta historia acaba con final feliz. O refugio non foi só de paso, senón o fogar que Babú sempre mereceu, un santuario de natureza e de paz. Desgrazadamente, non todos os animais rematan coa fortuna de Babú. Moitos seguen agardando, sufrindo, sendo invisibles. Por iso, antes de adoptar, debemos lembrar que unha vida non é un xoguete, non é un capricho, senón un compromiso. Un animal pode ser só un capítulo na nosa vida, pero para ele, nós somos toda a súa historia.